Encontraré as do río Tea. E tal andamos, das escolas, do CRA. Sabedes quen son eu, verdad? Non me digáis que non, eh? Son o señor Apalpador, o ser máxico do Nadal galego, que baixaba das montañas do Caurel, dos Ancares, a Palpabarrigas chamaba Maló, ou das montañas de Ourense, señor Pandigueiro. Estou aquí en Pontareas, ao carón do río Tea, pa pedirvos un favor. Sabedes que eu baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame? Porque neste país non debedes esquecer nunca que houbo moita fame. Entón este ano vouvos pedir que agasalledes e eu vos vou agasallar. Eu vou vos agasallar, eh? Hai que dicilo ben. Agasallade verbas cheas de vida. Por exemplo, chuvia que está caendo en Pontareas. Por exemplo, regata, fervenza, chousa, freixo, pradairo, que estamos por baixo del, buxo, aciñeira. E como podemos agasallar unha verba? Coidando e protexendo, defendendo a natureza. E tamén quero vos agasallar, comida sa. Cada un que poña man no seu bandullo e que diga comigo así: apalpa a barriga son, apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, mazá, laranxa, moitos caldiños, moita cenoura, pataca, nabiza, leituga, moito leite dos gandeiras e dos gandeiros do país galego, eh? E sobre todo, vouvos agasallar un conto, porque os contos alimentan a imaxinación. En principio éramos nós, as árbores e o río Tea. No principio convivimos cos humanos. Eles chegaron alá e nós dábamoslle sombra e auga e eles poesía como Rosalía e cantiga como o gran Servando Barreiro. Mais os humanos, algúns humanos esqueceron e taláronos e cortáronos. As árbores choramos, vedes? Choramos ca auga da choiva. E un día unha neniña de Pontareas ficou dormidiña debaixo dun pradairo. A árbore entrou no seu corazón, o río aniñou na súa esperanza e cando despertou decidiu plantarse. Cando a xente paseaba polo Tea, vía a nena de Pontareas plantada e todo o mundo plantábase. Así que eu pídovos unha cousiña. Plantádevos en contra das guerras, dos lumes, dos incendios. Plantádevos en contra das violencias de xénero, da contaminación e do cambio climático. Porque precisamos esperanza. E para regar a esperanza, que mellor que un bardo, un señor Abelardo e a súa pandeireta, que vamos despedir aí. Ai, festa, festa! Esperta pequena auga que naceu na montaña, esperta con este canto que che canta o ser humano. Esperta como fai o artai no verte da súa naiana, esperta como fai o paxaro pra espertar o mariano. Esperta, pequena auga, unha historia tes pra contar. Esperta porque a terra tes que ensinarnos a amar.